Moi boas tardes. Boas tardes a todos e a todas. Grazas por acompañarnos, benvidos a este espazo, a este Museo Santiago Rei Fernández Latorre. Un día, sen dúbida, especial para nós. É un placer recibirvos a todos e a todas aquí. E recibirvos, ademais, por un motivo especial como é a terceira edición das nosas voces, das voces de Galicia, voces de talento e, sobre todo, de amor pola nosa terra. Grazas, en primeiro lugar, ás 6 voces que hoxe nos acompañan, que aceptaron o noso convite, que van ser as protagonistas deste ano, polo voso compromiso, por mimar tanto este proxecto, por escoller para todos vos as fotografías da súa vida e por contarnos como van facer a continuación as súas historias coa súa propia voz. Grazas a todos e a todas. Grazas aos que saes aquí como público acompañándonos. Agardamos que gocedes moito e que marchedes hoxe aquí do noso museo coñecendo máis as nosas voces e, sobre todo, admirándoos a todos eles aínda moito máis do que facedes neste momento. Grazas aos que nos acompañan dende o inicio, dende a primeira edición destas voces, as dúas firmas que están tamén colaborando con esta iniciativa, como BBVA, como Begal Saeroski. Grazas por estar un ano máis ao noso lado e por seguir impulsando esta iniciativa e, ademais, por amosar ese compromiso para a representación que temos aquí hoxe destas dúas firmas. Grazas, non me quero esquecer tampouco os lectores e seguidores de La Voz de Galicia, que están aí ao outro lado, facendo seguimento desta emisión especial que lles estamos ofrecendo nesta tarde de mércores dende aquí a través de todas as canles de La Voz de Galicia. E antes de escoitar esas 6 voces, as protagonistas desta tarde, imos escoitar a outra voz a que sempre tamén queremos escoitar neste espazo, como é o noso museo, o director da Fundación Santiago Rei Fernández Latorre, que vai ser o encargado de darvos a benvida. Un aplauso para Xosé Luis Vilela. Pois benvidos aos que temos o gusto de estar neste magnífico Museo Santiago Rei Fernández de Latorre e benvidos tamén a todos os que nos siguen polos seus móviles, cos seus ordenadores, a través da nosa web e das redes sociais. Chegamos á terceira edición deste encontro que chamamos Voces. Se xa tiveron a oportunidade de estar nalgún dos dous anteriores, xa saben o que os espera. Xa saben o mundo de emoción e tamén de coñecemento que van a experimentar. E se esta é a primeira vez, pois benvidos, porque seguro que van querer estar nesta e repetir moito máis nas seguintes. E como se fai isto? Pois imagine calquera de vostedes, poñámonos nós nesa situación en que nos din que o que temos que facer é coller a nosa vida e deixala reducida en 8 fotografías. Non é precisamente doado de facer. Así que, se queren, para esta noite xa teñen unha posibilidade para antes de dormir, pensar que 8 fotos vos buscarían da súa vida. Os nosos protagonistas de hoxe xa o fixeron e vándolas a amosar ao mesmo tempo que nos van contando os seus grandes momentos ou tamén os momentos máis complicados. Temos a sorte de contar con 6 persoas que nos van transmitir algo do moito e mellor que ten Galicia. Vamos a empezar cun home deseñador que prácticamente empezou pois a mesma idade que Mozart, foise a preparar fora e volveu, e dende o ano 1963 ten unha empresa que é un orgullo de Galicia. Teremos a Florentino Cacheda. Logo iremos ao mundo da literatura. Teremos a Ángela Banzas, que foi finalista do Premio Planeta o ano pasado, pero que prácticamente dende o ano 2001 vai cada ano dándonos unha nova novela, un novo libro, e todos, se non o coñecen, moi afincados, moi afeitos ao que é Galicia. Despois da literatura,
iremos a outro mundo fascinante de innovación e tecnoloxía. Estaremos escoitando a Daniel Hermosilla, un rapaz de Verín que hoxe é o director executivo de Rodiñas e que é un mestre en facer as novas casas, unha revolución na construción das casas. E despois da casa pasaremos, pois claro, á cociña. Teremos a Lucía Freitas. Tamén marchou fora ao País Vasco a formarse e volveu a Galicia e desde os 27 anos fixo unha das cousas que máis nos enorgullecen, que é coller a nosa tradición e convertela en arte. Así que fíxense todo o que nos queda por escoitar e por coñecer esta tarde. Pero aínda temos máis. Logo entraremos no mundo da música. En primeiro lugar, escoitaremos a Quim Fernández, que é unha das persoas máis importantes nese mundo. Dirán, pois eu nunca o vin nos escenarios. Non, porque non está nos escenarios, está na parte de atrás. Pero ele ten a experiencia, por exemplo, de organizar pois, o Son do Camiño ou Port América, de ser o representante de Vetusta Morla ou de Xoel López. Así que é o mundo que está detrás, pero o que é absolutamente imprescindible para que todo o espectáculo funcione diante. E remataremos, cheos de, seguro que de sentimento e de emoción, con María Soa. María Soa é unha das dúas persoas de Fillas de Casandra, con Sara Faro, fai ese grupo que tamén collerá toda a emoción de Galicia e vai nos a poñer ao final pois para que marchemos aquí desexando xa que chegue a seguinte edición. Así que moitas grazas por estar connosco e abran un pouco os ollos, os corazóns e disfruten. E antes desas voces, as 6 voces deste ano, permitídenos que botemos a vista atrás, que miremos atrás para lembrar aos que xa forman parte desta historia colectiva, porque estas voces medran cada ano, en cada edición, grazas ao compromiso de cada unha das voces que se foron sumando. Esta é a terceira edición, antes houbo outras dúas, estas foron as voces pasadas, estas voces de Galicia. Porque contar historias y que nos cuenten historias forma parte de la naturaleza humana. Contar historias para nosotros es necesario, es la manera que tenemos de transmitir información, de aprender y de comunicarnos. Si no sales de tu zona de confort y siempre vas siguiendo ese camino, es difícil también que descubras quién realmente eres. Si algo aprendido es que las palabras éxito y fracaso van paralelas, ¿vale? Y tú estás aquí en medio. Pero a veces estarás en un lado, a veces en otro. Cuando las personas piensan en el éxito, es como una idea de que es algo que va así, hacia arriba, ¿no? Y realmente el éxito tiene un aspecto mucho más así, con una tendencia general hacia arriba, pero con muchísimos altos y bajos. Después, digamos, de haber recorrido mucho mundo, de haber hecho conciertos como el de La Playa o tantos otros con mucho público, me di cuenta de la importancia también de bajar los pies a la tierra. Que no siempre la inteligencia artificial fue el éxito que vemos hoy en día, ¿no? Tuvimos un par de inviernos antes de que llegase esta eterna primavera. Para mí, Arguete, se me abrió una ventana porque teníamos el problema y muchas madres. Y fue mucho lo que luchamos. De aquella no teníamos nada, pero conseguimos. La gente se emocionaba cuando llegaba al restaurante, cuando comía. Que eso es algo que yo a veces lo comento, que se ha perdido. La gente ya no tiene esa capacidad de emocionarse. El trabajo y la constancia para llegar a conseguir los objetivos y sobre todo el no rendirse nunca. No rendirse porque uno no sabe hasta dónde puede llegar exprimiéndose al máximo. Era posible ese soño. Tocar a gaita era algo que non era viable a dedicar a túa vida a esa tradición, pero Paddy me demostrou que sí. He vivido momentos de gloria muy maravillosos, pero también he vivido momentos muy tristes donde he llorado, donde he perdido mi nombre, donde he tenido que volver a recuperar mi nombre.
Sigo vivindo en Castelo, que é unha aldea do Concello de Culleredo, aí ao pé do Montexalo ou a medio Montexalo, e sigo vivindo ali porque é o lugar onde me ensinaron todo, onde sigo sendo José o da taberna ou do bar, non son Touriñán o da tele. O que sempre digo é que o máis difícil nos Estados Unidos é manterse. Chegar costoulle tamén, pero o caso é que tes que estar demostrando día a día que vales, que mereces o posto que tes. Y para mí, debo decir, la vida es como el baloncesto. Es como el baloncesto. Tú empiezas un partido y la primera parte del partido estás perdiendo, pero, oye, llega la segunda parte y a lo mejor ganas, ¿no? Porque realmente no pierdes o ganas hasta que no se acaba el tiempo. Aguarda, aguarda, pronto te darás cuenta de todo, de nada. Estas para as voces destes 2 anos pasados e aplausos os que van recibir a partir deste momento as voces deste 2026. Imos coa primeira. El, tal e como decía un Sintres, o director da Fundación Santiago Rei Fernández Latorre, converteu a Galicia, foi un dos que converteu a Galicia en epicentro do sector da industria da moda. Criouse nunha familia de xastres e aprendeu o oficio o tempo que aprendía tamén a ler ou escribir. Tivo unha etapa importante en Barcelona, ali coñeceu un sector cunha visión máis moderna, pero quixo regresar a Galicia, quixo regresar ao seu Lalín natal para converterse no que é hoxe en día, todo un referente absoluto internacional da moda masculina. Para nós é todo un gustazo hoxe contar con Florentino Cacheda. Sirva a túa presenza aquí, sei que además faz un esforzo por acompañarnos, por lembrar a túa vida, por facelo en primeira persoa. Agradecémosche que hoxe nos acompañes, como dicía, unha maneira tamén de homenaxear esa exitosísima traxectoria. Así que aplauso fortísimo para él, para Florentino Cacheda. Pero hay que ir ahora ahí. Que sigas aplauso, que o sinta, que o note. Bueno, eu tiña preparado un pouco así, un pouco as cousas como foron na miña vida. Meu pai era sastre, desde pequeno, pois, porque na miña época, o fillo maior tiña que seguir a tradición da familia por cuestións económicas moitas veces de vivencias, e este foi o meu destino xa desde pequeno. O sea, tuve que empezar de sastre, con 6 anos xa lle daba a agulla e xa le veía algún coscorrón de máis, por non corresponder co que dicía meu pai, porque me gustaba outras cousas. Gustaba máis o fútbol que darlle a agulla, pero bueno, a vida é así, ese foi o motivo polo cual, de alguma maneira, pois, seguín e tomelle cariño a algo que vale a pena dedicar tempo se estás contento co que faz. Eu estou contento co que fago. A segunda fase, pois xa foi a Mili, porque a Mili pois foi un viaxe, tocoume para Madrid, para o Pardo, e no Pardo pois íbamos só os 2 gallegos, e os 2 gallegos pois nun solo bar que había no Pardo, pois falábamos no noso idioma, que é o que nos gusta, é o que nos gustaba. Entón, acércasenos unha persona de Peixano, un señor de Peixano, digo, vos de onde sodes? Digo, non, nós somos de Lalín e tal, pois eu son de Ourense. Bueno, total, que a conversación segueu uns cuantos días. Ao pouco tempo dixo, e ti por que non queres montar unha empresa para facerlle a roupa á escolta de Franco? E eu dixo, pero se eu vou vestido de lorcho aínda, pero se teño este traxeciño que fai un mes que o teño. E dime, non te preocupes que estas cousas arreglas eu. Vale, pois se arreglas ti. Total, que me di, mañá por a mañán, séntate, o sea, estate na porta do cuartel, un cuartel de 4.000 soldados, era importante.
estate na porta que vou eu e damos unha volta por ali e tal. Pois moi ben, pois vou, de acordo. Chega o tío vestido oficial da escolta. O que sodes moi novos non sabedes o que era a época aquela de Franco, porque tíanlle máis medo, non respeto, medo. Total, que damos un paseo todo por a escolta, todo por o patio, el vestido oficial da escolta, e eu de trasicillo que ainda levaba o primeiro. Total, que demos o paseo, marchou, e bueno, xa nos veremos. A media hora xa me chama o capitán. E díxeme, oye, ti non podes, de alguma maneira, que queres facer? Digo, que quero facer? Estás libre de todos os compromisos, olvídate. Nin tes horario para chegar, nin para marchar. Nin para facer instrucción, nin aprender instrucción. Vaite, non teñas que facer. E nada máis. E montei a empresa, montamos unha empresa para facer roupa para a escolta de Franco. E non me foi mal, non me foi mal. Logo xa querían que me quedara ali, pero non me gustaba. Entón, como non me gusta, eu quero volver para ali. Porque en Lalín eu sentíame, bueno, é a miña vida, era o estilo de vida que me gustaba. Total, que me viñen para Lalín e claro, tiña unha certa experiencia, pero non técnicamente, non? Entón, naquela época había unha empresa moi importante en Redondela, non sei se alguén o recorda, pero era un Regojo. Regojo tiña 750 mulleres traballando, con don José de jefe, que era unha persona moi dura, pero moi humana, encantador, que te lo teña na gloria. Este home, pois estuve ali un ano, e despois deixeino xa, porque eu iba solo para temporalmente e quería volver a seguir a miña profesión de autónomo. Total, que marcho para Barcelona, porque me había forrado uns cartos entre a Mili, os cartos da Mili e tal, pois había forrado unhas posibilidades que non tiña se non fora fixera estas cousas. Total, estuve en Barcelona aproveitei diseño con tecnología, digamos, de confección, que ten a súa técnica, e isto, pois, bueno, ali estuve un tempo importante e regresei para Lalín ca idea de montar a fábrica. Naquela época, as mulleres nos pueblos, os pais aprendíanos todos a modistas, porque ou marchaban, non tiñan onde colocalas, eran familias amplias, e as mulleres aprendían a modistas. Entón, eu cuñía as modistas todas, que eran todas rapaciñas de 16, 17 anos, xunteinas todas nun local, e empezamos así a traballar xa con certa tecnología, porque eu conocía xa os sistemas de produción. E iso foi un pouco, digamos, o principio das cousas, non? A partir de aí, pois as cousas foron moi diferentes, porque fomos crecendo, con moitas satisfaccións, porque eso de ver rapazas de 16, 17 anos que se casaban, que ligaban os rapaces, que de pronto, ligaban e casaban. Eu xa casi sabía tanto como un cura de como se casaba unha persona, non? Daba gusto, porque era a forma de vivir, non? Estaban traballando, tiñen un sueldo, aforraban os cartos, e casábanse. Isto é moi bonito, é unha época que é un pouco pasada, como moitas cousas da miña vida, non? Entón, bueno, pois, eso todo terminou, entón empezamos a facer, bueno, pois, as cousas, creo que ben feitas, e con moitas satisfaccións. Foi un momento en que da Manuel Fraga pois me concedeu unha medalla de Castelao, o cual me emocionou moito porque, bueno, pois eu son unha patente sencilla, a miña vida me costou moito esfuerzo, pero non tuve a suerte de outros. Por exemplo, do meu irmão que quería ser cura e foi para cura.
pero na miña casa ou era sastre ou era cura. O sea, aquí... Bueno, total, que non era cura. Pero, bueno, don Manuel valorou seguramente con moito exceso porque me apreciaba o meu traballo, concedo unha medalla que é unha maravilla. Porque sentirse galegos e sentir unha medalla de Castelao, eu sempre que levanto a vista, topo ca medalla. Desgraciada, o sea, quizá por vanidade, non por vanidade, non por sentimientos. Bueno, todo isto, pois claro, ten un desarrollo que despois ven todo un proceso de fabricación, que montamos a primeira fábrica ya con tecnologías ben, moi ben. Entonces, bueno, pois a mí non está mal que mire algo de vez en cando porque eu cos anos, aunque aparento xoven, pois a veces estou mintindo. Entón montamos as instalacións no polígono industrial de Lalín. Foi unha fábrica con unha capital enorme, unha tecnología moi grande. Conseguimos convencer a un ingeniero alemán que nos montara unhas instalacións moi modernas. E se me permitides esta vanidade, tamén vos digo que era das máis modernas de Europa. E isto era unha realidade por o que producíamos unhas cantidades enormes. Bueno, todo isto, pois, ten o seu momento, ten o seu desarrollo, e xa chegamos a, pois, bueno, pois a... Xa chegamos a, bueno, pois, unha boa consideración que tiñamos da sociedade. Entón, eu quixen apoiar algo o Camiño de Santiago, porque o Camiño de Santiago é algo moi importante para o galego que sinta a súa terra. Entón, bueno, pois collemos unhos modelos e fixemos uns vídeos de os modelos por todo o Camiño de Santiago, facendo paradas aquí, paradas alá, moi bonito, E despois, eu cometí a imprudencia de dicir, é porque agora non desfilan por a catedral. Entón, claro, estades vendo aquí o que está disfrutando da catedral. É que agora dame vergonza, casi, pero como me permitían esta humillación? Pero era unha cousa consensuada, o sea, era un momento que tamén non era o que é agora, era un pouco diferente. Pero, bueno, quedei encantado. Total, que remato para que non se pesado, e teño que dicirche que a empresa xa fai uns anos que por a gestiona o meu fillo, que tamén se chama Florentino, por tradición, e eu, pois, hombre, axudo algo e disfruto botando con broncazo. Porque é que senón que faz? É un pouco a vida de un home que está moi contento consigo mismo, que está contento consigo mismo, porque trate de ser unha persona correcta e ética na vida. E iso me satisface interiormente. Gracias. Eu quería que aguantara un pouco máis o aplauso aquí, pero xa vedes que ven cargado de humildade, que quería que aguantara aquí un pouquiño máis ese aplauso merecido, pero bueno, despois teremos tempo de seguir aplaudindo as nosas voces. Fantástica intervención. Grazas por facer este repaso da súa vida. Imos coa segunda das nosas voces. Ela é de Santiago de Compostela, vive en Madrid.
aterrou esta mesma mañá aquí na Coruña para acompañarnos. Mañá regresa, leva 8 meses de xira co Premio Planeta. A súa obra Cuando el viento hable foi finalista o ano pasado, así que, bueno, pois isto foi un impulso aínda máis a súa exitosa tamén trayectoria na escrita, na escritura, na literatura. Estudou Ciencias Políticas, adicouse á consultoría, pero este mundo moito máis creativo pois atrapouna nunha vida apaixoante e tamén sacrificada. Imos coñecer máis, falábamos con el antes do que hai detrás, do mundo dunha escritora, coñécese polas súas obras. Hoxe imos coñecer máis dela de Ángela Banzas, unha das voces máis recoñecidas, que hoxe tamén pasa a formar parte destas voces de Galicia. Ángela Banzas. Bueno, pues hola, es un placer estar aquí con todos vosotros y formar parte también de estas maravillosas voces que organiza La Voz de Galicia. Bueno, pues como soy una mujer de palabras y considero que cada una de las palabras, yo las veo además como imágenes, tienen una acepción, digamos que genérica para todos, universal, pero tiene otra que para mí es mucho más profunda y esa acepción es algo que tiene que ver con lo que nosotros tenemos dentro. ¿Y con qué palabra voy a comenzar? Pues es una palabra que es éxito, porque la he escuchado muchísimo durante este año, durante estos justo 8 meses, ¿no? Ese éxito que me ha llevado de escribir en estos cuadernitos a llegar hasta aquí. Éxito viene del latín, exitus, que quiere decir realmente salir fuera. Es salir fuera. Algo que tienes ahí dentro tiene que salir fuera. Por tanto, para mí éxito no es una puerta de destino, no es llegar. Para mí es salir, para mí es empezar, es abrir una puerta después de un largo proceso. Y ese proceso, ¿dónde se inicia? Se inicia pues cuando eres una niña. En este caso es la infancia. Decía tanto Rilke como también Baudelaire que la infancia es nuestra patria. Yo diría que además es una patria sin bandera o con una bandera blanca. Quieres conocer el mundo. ¿Cómo quería yo conocerlo? Pues con la curiosidad que tienen todos los niños, haciendo muchas preguntas. ¿Y a quién interpelaba constantemente? A los mayores. Solamente ya porque los mayores, mis abuelos y los abuelos de tanta gente, eran los que albergaban todo ese conocimiento derivado de su experiencia vital. Eso realmente era lo importante. Yo preguntaba y preguntaba, y sobre todo preguntaba por su infancia. Preguntaba por esa forma que ellos habían tenido de vivir en una época especialmente dura, como había sido la posguerra civil. Siempre me interesó especialmente eso, la historia. ¿Y por qué? Porque aunque les preguntaba a unos y a otros, cuando me contestaban, cada uno lo había recibido de una forma. Los distintos estímulos, digamos que tanto sensoriales como vitales que habían ido recopilando, les llevaba a tener, digamos que, unas sensaciones muy diferentes. Y eso tiene que ver con nuestra percepción y es algo también individual. Es algo que te acerca también a la otra persona, te acerca a intentar entenderlo y también a no cometer los mismos errores históricos, ¿no? Pero ¿cuál es el verdadero punto en el cual yo, digamos que considero que está esa piedra angular que me ha permitido construirme o construir mi identidad, construir mi carácter? Pues fue a los 7 años cuando pasé pues, un tiempo en el hospital. Sufrí una terrible peritonitis derivada de una apendicitis y en ese tiempo estuve aproximadamente unos 2 meses en el hospital. Descubrí esa verdad tan terrible, ¿no? Que la negra parca no solamente ignoraba pues, nuestros nombres, nuestros apellidos, nuestra nacionalidad, sino que también ignoraba nuestra edad. Y había niños que morían, había niños que sufrían, había niños que morían, había niños que solamente conocían los colores en los lápices, que no tenían la suerte que había tenido yo
de por lo menos haber vivido ya esos 7 años fuera, de haber podido jugar, de haber podido saltar. Ellos no tenían nada de eso y aún así seguían siendo niños, habían aprendido a lidiar con el dolor. Esto me permitió a mí entender que hay lenguas universales, ¿no? Que igual que está la lengua universal del amor, está la lengua universal del dolor, de la necesidad de consuelo, que daba igual que fuésemos diferentes en muchos aspectos, porque nos unía lo más básico, lo elemental. Éramos humanos, nuestra humanidad nos unía. Ahí encontré a una niña que además tenía un nombre muy parecido al mío, Ángeles. Y esa niña no tenía, insisto, esa suerte que yo iba a tener, que era la de salir fuera del hospital. Pero yo le leía cuentos a ella, porque a mí me encantaban ya los cuentos, disfrutaba muchísimo con ellos. Y ella sonreía. Yo veía el bien que le reportaba poder imaginar, poder proyectarse, creer realmente que estaba viviendo aquellas aventuras que yo le contaba con más o menos talento, debido a la edad. No fue la única, fueron muchas. Pero este fue un gran aprendizaje que tuve. Entendí que hay una única certeza, y es que tienes, como me decían, yo estudié en un colegio de monjas, que la vida, bueno, Borges decía que es una maravillosa aventura o que es un gran regalo, pero tiene fecha de caducidad y el misterio está en que no sabes cuándo va a acabar. Y esto es algo que te marca ya la forma de mirar, al menos a mí, el resto de mi vida, lo tendré siempre muy presente. Yo tuve suerte, yo salí del hospital. Salí del hospital, se me complicó, tuve una bacteria, se me inflamó mucho el hígado y había riesgo de que se complicara. Por tanto, pasé como unos 7, 8 meses más en una cama. No me podía mover, pero estaba siempre rodeada de libros, muchos libros. Es algo que todavía a día de hoy hago cada vez que estoy mala, aunque sea una gripe. Siempre estoy con libros porque me dan calor, me dan paz. Con ellos descubrí, con las palabras, con citas, con frases, con historias, descubrí una forma de aprender a amar la soledad sin sentirme nunca sola. Podía, dentro de mi cabeza, pues como he hecho con esta última historia, con Cuando el viento hable, que se lo he dado a la protagonista, descubrí el inmenso poder que tienen estos libros, ¿no? Pues para descubrir el mundo, pero también para crear alternativas a ese mundo, moldearlo un poco, incluso pues a mi antojo. Y así están el poder de las palabras, porque en ese tiempo yo leía de todo, leía cuentos con y sin moraleja, leía hasta el Nuevo Testamento, lo leía todo lo que caía a mis manos. Y cuando no tenía nada que leer, aprendí a cerrar los ojos y a inventar, a proyectar, a crear mis propias historias, a imaginarme que era yo pues la protagonista de todas ellas, ¿no? Ese es el poder que tienen las palabras. Y llegó un momento en el que tuve que tomar también una decisión, ¿no? Y me gusta decir que es que quería ser más pragmática, pero estudié ciencias políticas. Tampoco es que fuese excesivamente pragmática, porque quería cambiar el mundo. Quería evitar el dolor y el sufrimiento. Quería que cuantas menos personas sufriesen, mejor. Cuantas más oportunidades tuviesen todo el mundo, pues mejor. Esto, si no lo quieres con 18 años, ¿cuándo lo vas a querer, no? Sí que es verdad que esto tiene un trasfondo, porque en el fondo va llegando siempre, o sea, hay una traslación que se identifica, esa sensibilidad social, dentro de cada una de mis obras, a través de las distintas voces y de las distintas épocas que trabajo en mis novelas. Continúo siendo pragmática, esta vez un poquito más seria, y me hago un MBA que me lo voy a hacer a Madrid. ¿Aquí qué descubro? Pues descubro algo, lo primero, lo fundamental, algo que justamente yo ya había descubierto estando en el hospital, que solo soy dueña de mi tiempo. Es lo único que tengo, es la única gran propiedad que tengo, que tenemos todos, el tiempo. Y aquí esta frase no es mía, es de Steve Jobs. También entendí que si no trabajo por conseguir o por conquistar mis sueños, acabaré trabajando para conquistar los sueños de otra persona. Descubro lo que es emprender
Y empieza a abrirse esa puerta, esa que os decía al principio. Comienza a abrirse, las bisagras ya se pueden escuchar. Pero no llega, esa puerta no llega a abrirse hasta que me convierto en madre. Disculpad, pero la fotografía que he elegido, evidentemente, pues no soy yo ni son mis hijos, pero creo que ilustra perfectamente a lo que me refiero. Aquí yo tengo en mente siempre una frase, una cita muy buena que es de Goethe, que decía que los dos grandes legados que le puedes dejar a tus hijos son raíces y alas. Y yo, que sufría una morriña terrible, porque además estaba viviendo la maternidad en Madrid, y que siempre en aquellas libretitas había estado recogiendo todas esas preguntas, todas esas historias, microhistorias que me habían llegado de los mayores, de cómo era la maternidad en el siglo pasado. Fundamentalmente, había una historia que a mí me interpelaba terriblemente, porque a mí me había impactado, siendo niña, conocerla. Pero en el momento en el que yo me convierto en madre, aquella historia cobra una dimensión mucho mayor. Y era la de una antepasada mía, que era madre soltera, y tenía pues un niño de 3 años. Tanto yo como mis hijos hemos nacido en un tiempo con una mochila que tiene ya oportunidades, que tiene derechos, también obligaciones, pero que tiene ya unos derechos, entre ellos está la educación. En aquel momento no los tenían, y ella ya era conocedora o ya intuía la importancia que tenía la educación para poder vehicular cierto ascenso social. Por tanto, se cogió sus aperos al hombro y se fue a trabajar de jornalera un tiempo. Cuando regresó, derivado de, cómo no, la falta de medios de comunicación y también de transporte, al menos para ella en aquella época, llegó y se encontró con que su niño llevaba tiempo enterrado. Había muerto de unas fiebres, unas de esas fiebres que en aquel momento no tenían adjetivos ni apellidos, ¿no? Me imaginé aquel dolor tan grande. Llegar con sus aperitos al hombro, con las monedas en los bolsillos y encontrarse con eso. Reconozco que en aquel momento en el que yo era madre y tenía pues también mis momentos de cierta flaqueza o debilidad, me ayudaba a poner todo un poco en contexto, ¿no? Verlo de otra forma, ajustar esas gafas del tiempo y ser consciente que había dificultades, pero también yo ya tenía mucha suerte derivado de este tiempo en el que me había tocado vivir. Por tanto, esa fue la historia. Siempre digo que es el latido necesario, el motor que impulsó mi primera novela, El silencio de las olas. En El silencio de las olas me fui, cómo no, pues a Santiago. La historia transcurre allí, son 7 generaciones de mujeres. Hablo de múltiples temas, pero cuando lo hice dije, si se publica, fenomenal. Era emprender también, dediqué tiempo, dediqué cariño, dediqué esfuerzo. Pero si no se publicaba no pasaba nada, era un reto conmigo misma, era intentarlo, era abrir la puerta, ese exit, ¿no?, que dicen los ingleses. Pues esa puerta ya se había abierto y yo tenía que demostrarme a mí y demostrarle también algún día a mis hijos que estábamos aquí para algo más. Finalmente, tengo que ir un poco más deprisa, finalmente conseguí ser finalista con la 5ª novela en 5 años. Antes creo que he escuchado decir 2001, ya me gustaría. Empecé en el 2021 y ahora en el año 2025, justo la semana pasada, nos dieron este pequeño galardón. Bueno, pequeño, yo estoy muy orgullosa. Pero el mensaje con el que yo me quedo, independientemente de lo que suceda mañana o pasado, es con digamos, ese pequeño manual de instrucciones, que es el más grande que he descubierto en toda mi vida, que soy dueña de mi tiempo y que tengo el deber y casi la responsabilidad de demostrar que con perseverancia se pueden conseguir las cosas. Y cuando digo conseguirlas, es ese reto conmigo misma. Así que bueno, espero que les haya gustado.
No te tienes nada. Bueno, pois claro, que nos gustou este relato, esta historia e ademais a forma, non? Coa que pois relata todos esos pasos que ahora está compartindo aí con Florentino Ángel Avanzas coa súa intervención. Pechamos a segunda das voces, imos coa terceira. Daniel Hermosilla, el dirixe o grupo Rodiñas, unha compañía galega, e foi unha das que impulsou a prefabricación de formigón, a construción industrializada ata convertelas en sectores estratégicos para Galicia. Ele é membro tamén do Foro Económico Galego e vicepresidente do Clúster da Construcción de Galicia. El criouse en Casoio, que é unha aldea da montaña de Valdeorras. El define este espazo, esta zona, como o seu paraíso da infancia. Unha terra, unha zona de migrantes, el de feito é fillo, neto, bisneto de migrantes, seguro que Casoio aparece nese relato que de contado el vai ofrecernos. Grazas, Daniel Hermosilla, por aceptar o noso convite e por hoxe abrirte, non? Abrir tamén esa faceta máis persoal. Imos coñecer máis da xestión, da parte do empresario, pero tamén de como ese neno conseguiu chegar a este presente ao que chegaremos a través da túa intervención. E a nosa terceira voz, aplauso tamén para Daniel Hermosilla. Bueno, boas tardes a todos. Nada, en primeiro lugar, agradecer a invitación. Para unha persona introvertida como min, que acostuma a falar de hormigón, facer un exercicio deste tipo, aquí diante de ustedes, de falar da miña vida, non deixa de ter a súa complicación. En primeiro lugar, direilles que eu este aquí non deixa de ser un error do sistema. Ou a súa mellor virtud. Cando me chamaron para vir aquí, preguntei que eran os compañeiros e había algo que non me cuadraba, porque eu sabía quen erades todos, e digo, pero me extrañame moito que ningún deles sepa quen son eu. Entonces, o que tampouco saben eles é que eu son a viva imaxe do éxito. Do éxito de Galicia. Acaba de decir María que son fillo de emigrantes, neto, bisneto. Eu fui o primeiro na miña familia que pude estudiar aquí, nacer, estudiar, formarme, traballar, desarrollarme na medida do posible sin ter que emigrar da miña terra. É un gran éxito, verdad? Xa está a primeira foto. Eu criei-me en Casoio. Casoio é unha aldea de montañas. As montañas de Valdeorras son montañas altas, peladas e áridas. E de vez en cuando, como decía Miguel Torga, un oasis de verdura. En aqueles oasis onde hai auga, árbores, fontes, frutais, ese era o meu paraíso. Un paraíso da infancia, un paraíso de liberdade, e a medida que fui medrando en Casoio, que é o epicentro da explotación louxeira, da explotación da pizarra, fui vendo, esta é a miña aldea, fui vendo como desaparecían as montañas que había enfrente. Primeiro unha, despois outra. Desaparecían os regatos, desaparecían os ríos. Inda hoxe me causa un dolor tremendo volver por ali. Pero o meu pai traballaba nunha delas. Vivíamos da canteira. E os meus tíos, e os meus veciños, e os das aldeas veciñas, e toda a comarca. Non lles vou contar a miña vida porque é bastante aburrida. Voulles contar cousas que fun aprendendo ao largo delas. E ese foi o primeiro aprendizaje. A contradición. Non hai paraísos. Sempre que hai unha cara A, hai unha cara B. A problemas complexos non hai solucións sencillas. E a vida é un continuo debatir entre contradicións a veces difíciles de resolver. Este é Gabino Hermosilla, o meu pai, un home dunha vida extremadamente dura,
Con 12 anos era criado nunha familia a cambio da comida, foi chegar a Castilla, emigrou, estuvo en Holanda, estuvo en Alemania, pudo regresar polo desarrollo das industrias louxeiras, tuvo accidentes importantes cando eu era pequeno e enseñoume unha cousa fundamental. Era un home que podría estar resentido ca vida, odiar a vida, odiar a sociedade, odiar a todo. Nunca, ainda o ten, ainda sigue con nós, tivo un atisbo do máis mínimo resentimento hacia nada, nin hacia ninguén. Mirade, hai persoas que biolóxicamente están incapacitadas para odiar nin para facerlle mal a ninguén. Son seres de luz. Hai moi poucos. Cando vos atopedes con algún, non deixedes que se separen nunca de vos. Gabino, afortunadamente, sigue con nós. Este edificio que vedes aquí é a Universidade Laboral de Ourense. As universidades laborales, como sabedes, foi o gran proxecto educativo da Falange, o franquismo. Esta Laboral de Ourense xa se inaugurou no final do franquismo e xa cando o propio sistema educativo das universidades laborales se estaba degradando e xa deixaba de funcionar. A veces nos ocasos é cando as estrellas brillan máis. En este momento, na Universidade de Ourense, deu unha serie de circunstancias, coincidiu un montón de personas que os nenos que chegábamos ali, que viñamos de montañas como esas, desamparados a veces, sin demasiada mellor xente nas nosas casas ou nas nosas vidas que nos pudera orientar, e atopámonos un lugar, eu topei un lugar fascinante, primeiro un lugar arquitectónico. Este é un gran edificio de Julio Cano, rodeado de bosque, orientado ao sol, despertabaste cando te daba a luz polo nacente. É unha maravilla, é o mellor edificio de Ourense. Descubrín o valor da arquitectura como ben social, a capacidade para transformar a vida da xente. Pero atopeime unha serie de xente que me enseñaron o compromiso, xente que cumpría o deber, xente que me enseñou que me trataron de axudar cando eu dubidaba, e algo que é moi fuerte, que transforma as persoas, que é cando alguén confía en ti. A forza que podes coller cando alguén confía en ti. E a capacidade que tes tú de medrar cando alguén deposita confianza en ti e tú non te ves capaz de defraudar, ni moito menos. Eso aprendino. Aquí había cousas. Aquí naceu Sarabela Teatro. Aquí naceu Redimoas, un dos proxectos conservacionistas máis importantes de Galicia. Había personaxes do mundo da escritura, da escultura, do teatro, como acabo de dicir. Un lugar fascinante. Durante moito tempo da miña vida o deporte era algo fundamental. Eu sou unha persona moi obsesiva, para mí non hai principio, non hai camiño, cando algo me interesa teño que chegar ao fondo, e se xogo a baloncesto eu quería ser xogador de baloncesto. E aprendi dúas cousas. O esforzo, a constancia, a tenacidade, con eso podes conseguir casi todo. A veces, aínda que poñas todo o que tes, non chegas. E cando chega a derrota, non podes permitir que a derrota te funda e te destroce. Tens que aprender a perder. Aprender a perder e aprender a recuperarte e seguir vivo ainda despois da derrota. E outra cosa moi importante, confiar en ti cando ninguén confía en ti. Cando todos confían en ti, porque estar nun momento moi tal, é moi fácil. Confía en ti cando nadie confía en ti. Este edificio a min cambioume, vou lentísimo, este edificio cambioume moitísimo. Aínda non estaba en rodiñas, pero este edificio estaba noutra empresa. Chegou un señor un día, 2 señores, 3 señores, e unha revista. Enseñaron unha revista e dicir, mira, queremos facer un edificio como este, que era un edificio en Cataluña, prefabricado, 100% prefabricado, e dixeronme, podes facer algo así?
Digo, sí. Danos un presupuesto. Doy un presupuesto, ao cabo dunha semana, dime aceptado. Digo, pero aceptado? Eu nunca había feito tal cousa, non tiña onde, non sabía como. É dicir, a veces evolucionar na vida requiere un pouco de certa, tirar hacia adiante, confiar, esperar a saber todo para actuar, lévate á inacción. A veces tens que actuar, ainda dudando, sin saber. Aprendi unha cousa, dinme conta de que podía facer casi todo, con todos os demais que me rodeaban, por suposto. Despois desto, veo a gran crisis. A crisis pillounos, aquí están a miña familia, a miña muller, os meus fillos. A crisis pillounos, foi un misil na línea de flotación. Pillounos, a crisis económica deixounos sin ingresos durante un montón de meses, con hipoteca, con 3 críos, con unha enfermedad larga, moi larga, demasiado larga, demasiadas horas baixo as luces de urxencias e de observación. E aí aprendín algo moi importante, quer decir, todo ten un custe. E aprendín que todo é relativo nesta vida. E que o máis importante dá igual os soños, dan igual os edificios, dan igual, supoño, que os traxes, os libros. O máis importante é a xente que tes ao teu lado. A xente que está cando non tes máis hacia onde caer. Por iso, o meu agradecimento hacia eles é infinito. Podían estar eles aquí, porque se algo fixen na vida, foi con eles e foron eles. E chegamos ao momento Rodiñas. Rodiñas, bueno, estas son algunhas obras, pero Rodiñas máis alá das obras, o que pretendemos que sea, o que queremos que sea, quer decir, é unha empresa que está nun territorio, que forma parte dun ecosistema de construción, dun ecosistema industrial. Entendemos que temos que ir, estamos traballando en eso, con todos os axentes do sector, ir a unha forma de relacionarnos, de cooperar, de integrar no noso know-how todos os nosos proveedores, que se formen parte, eles forman parte de nós, inda que a nosa propiedade non chegue a eles, que os nosos clientes sexamos para eles colaboradores máis que suministradores. Os nosos clientes, para nosos proxectos, todos teñen importancia, pero en algúns que entendemos que podemos resolver e podemos contribuir a resolver a veces problemas importantes, eso motívanos moito máis. Poños un exemplo. Hai moito tempo facemos cousas moi espectaculares, como vedes algunhas por aquí. Chamáronnos da Costa do Sol, por que non íbamos facer cousas ali, que ali pagaríannos moitísimo polo que facemos, que a calidad que temos e que tal. Non o víamos e realmente a única maneira que tuve de evitar que me seguiran presionando foi dicir, miren, é que non me motiva ir á Costa do Sol a facer vilas para a xente que só ten diñeiro, que non vai apreciar absolutamente nada do que facemos. Estábamos construindo, non está aquí, irían falar do Hospital de Protonterapia de Santiago, daquel tempo, e dixen, mire, si a nosa capacidade, a nosa técnica, o noso esforzo, axuda a adiantar 6 meses a construción dun hospital de protonterapia. Non sei cantas vidas se van a salvar, pero unha sola motívame infinitamente máis que todas as villas que podamos facer en Marbella. Pero Rodiñas non son só as obras, nin a interacción co sector, nin con todo iso. Rodiñas son personas, son equipos, son a xente. E unha cousa que é fundamental, en Rodiñas nunca houve fichajes estrella. Todos somos da casa, todos aprendimos, todos fomos medrando uns cos outros. E sabemos que todos temos un valor independentemente en calquera outra empresa que estuvéramos, pero todos xuntos, cada un
no seu punto do sistema, somos infinitamente máis potentes. E xa para acabar, xa sei que vou moi pasado, pero vou rematar solo con non deixa de ser unha voutade, pero vou citar unha frase do profesor Villares. Escoitei hai tempo que estaba falando de Sargadelos e comentou Sargadelos, o Sargadelos histórico que coñecemos, que admiramos, que amamos, xa non existe. Xa non existe. Pero, si no futuro outras empresas, outros diseñadores, outros ideólogos, outros empresarios, se en algún deles prendera a semente de Sargadelos, podríamos dar por amortizada a función histórica de Sargadelos. Eu soñaría, pensar, emocionaríame moito pensar que puidéramos ser unha daquelas sementes. Moitas gracias. Non sei se ahora si se me escoita. Creo que adiviño, non, que víamos esa foto coa familia aí detrás, adiviño esos rostros por aí que hai algunha que viñeches ben acompañado, non? Sí, villamos todos. Non de Gabino, No, Gabino non. pero enviámoslle unha aperta e un saúdo, seguro que estará emocionado Pero tamén seguramente escoitando. teremos o vídeo para que o poida ver, non? Estará vendo tamén, se non, xa lle enviaremos en directo esas cariñosísimas palabras. Aplauso para Daniel Hermosilla, que efectivamente nos dicía, non? Nesas semanas, meses previos de que vou contar, que vou facer, asegúroche que estamos sorprendidos e agradecidos, non? Por abrir esa parte tamén persoal e permitirnos a todos coñecer máis de onde ves os valores, entender todo iso, así que os nosos parabéns e grazas. Foi emotivo en algúns momentos esta parte con Daniel Hermosilla, a súa intervención, estou segura que esta parte tamén o vai ser. Deixadenos que no ecuador destas voces fagamos un pequeno punto de inflexión, punto de aparte para adicarlle con todo o noso agarimo este minutiño a unha das que foi unha das primeiras voces do ano 2024. Ela foi unha voz que amosounos forza, compromiso e o amor que ten unha nai por un fillo. Dora Carrera, unha das nais, desas nais coraxe da Asociación Erguete que nos deixaba o pasado mes de abril. Este pequeno vídeo, este recordatorio para amosarlle a súa familia o noso agarimo, o cariño de la Voz de Galicia, esta pequena homenaxe, unha voz e un traballo inesquecible para todos os galegos e galegas. Erguete a mí, yo era una ama de casa con 6 hijos, me cambió la vida por completo. A pesar de tener el dolor del hijo, por él estoy aquí. Mi hijo tuvo muchas recaídas y también se levantó muchas veces y era encantador y era simpático y era guapo. ¿Qué voy a decir? Que el decir que no cuesta mucho. Y quiero decirle a los padres que cuando hay que decir que no, no. Y yo tuve que echar a mi hijo fuera de casa, nosotros todos. Pero cuando se levantaba, éramos todos para él. Y él lo agradecía, amaba a la familia. Y el echarlo fuera de casa, las lágrimas del corazón. Voz emocionada, ademais, nese 2024 con moitísima emoción. Quería tamén acompañarnos en primeira persoa, a pesar de todas as complexidades da edad, así que lembrámola con moitísimo cariño e, como dicimos, todo o noso agarimo para a súa familia. Imos con outra voz, a nosa cuarta xa voz da tarde, cociñeira, coñecida, recoñecida, unha das máis destacadas que temos aquí en Galicia. Presumimos, delante de outras cousas, porque das que mellor executan ese valor que ten o territorio, que ten Galicia dentro do seu mundo, o gastronómico. Ela dirixe varios proxectos gastronómicos, a Tafona, cunha estrela Michelin, 2 soles Repsol, tamén algunha estrela por aí ou algún recoñecemento que lle estou restando, agora o vai contar ela. Ten un proxecto que vai inaugurar
despois do verán, ten lume, con esa filosofía que define como slow food a fume de carozo, ademais investigadora, relatora en numerosos simposios, é unha gran defensora dos proxectos sociais, como por exemplo Amas da Terra, un proxecto social que recoñece o traballo das mulleres produtoras aquí en Galicia. Recoñecida internacionalmente, conta con numerosos premios, hoxe sirva este tamén para premiarte por todo o que levas feito, o que farás, pola vontade de facelo ademais enraizada na terra, enraizada aquí en Galicia. Hoxe vai acompañarnos, vai seguir con nos aínda un chisquiño despois que rematemos, pero ten que estar en Compostela para, como sempre, poder saudar os comensais que están hoxe nos seus restaurantes. Así que, exprimindo o tempo ao máximo, agradecémoslle que fixera un impás na súa xornada para ser outra das nosas voces. Forte aplauso tamén para Lucía Freitas. Bueno, moitísimas gracias por convidarme hoxe aquí. Moita emoción, a verdade, como nai, poder escoitar todo o que escoitamos hasta agora. Veño tamén para pôr en imaxe parte da miña vida, ese Netflix que digo moitas veces que teño de vida, non? Estos son os comezos, isto é onde a min me gusta estar máis que nada no mundo. É a miña horta, esta son eu de nena, co meu veciño, éramos dúas boas pezas, non? Eu sempre digo que todo o que son a día de hoxe, os valores que teño, as vivencias, veñen todo de aí, non? Ese amor pola terra, ese amor por manchar e meter as mans na terra, ese amor por xogar no monte, por cultivar o que comemos, por xogar ao redor da casa que era todo leiras, todo arboledas. Esta foto está tomada na horta en Cacheiras a verdade é que foi unha etapa moi feliz para min de nena. Eu sempre fui unha nena moi introvertida, inda que agora son relatora daquel xeito, falo do meu, como eu digo. Sempre fui super introvertida, moi introvertida. De feito, costame moito mirar o público, logo me berrarán por non mirar o público. Pero certo que, como nena, a maneira que tiña de ser feliz era no meu recuncho, na miña terra, na miña horta, na cociña, cociñando vía Arguiñano. Eran os meus momentos de felicidade. Despois desta foto, pensaba por algunha da adolescencia e dixen, vou a por unha pantalla negra. Porque para min a adolescencia foi un momento vital bastante duro para unha persona como a min que lle costaba moito estar en sociedade, lle costaba ter que enfrentarse á vida social, ter que ir á escola, ter que ir ao instituto, ter que socializar, vamos. Entón, os meus momentos de placer sempre foron eses, estar un pouco separada da xente, estar na casa cortando a leña, olindo todo o que me rodeaba, sempre tiven moitísima sensibilidade. Quizáis todo eso o que me fixo foi buscar un sitio no que eu me sentía segura, esa era a cociña. Na cociña que eu veía na televisión, ou que facía como o pai na bilbaína, pois eses eran os momentos no que eu realmente era feliz por completo, non? Como vos dicía, na adolescencia non encaixei moi ben nos estudios, non encaixei moi ben en nada. Entón, por casualidade, unha vez, unha compañeira de miña nai me dixo, xa sabía que eu era un pouquiño especial, que era unha nena un pouco diferente do resto, e me dixo, ti por que non estudias cociña? Se o que te apaixona, se o que faz todo o día, non? Estar na horta, estar cociñando, o que cultivas. Parece mentira, pero foi ese clip o que me fixo cambiar, o que me fixo decidir por que non, o que me fixo decir, vou a salir do meu contexto, vou a sair desta cidade de Santiago, e marchei a Bilbao.
Foi un grande punto de inflexión porque eu sempre digo que ali cheguei sen etiquetas e comecei a vivir. Comecei a sentirme plena, sentirme feliz porque cociñaba, estaba con xente que amaba cociñar tamén. E por unha vez sentíame que encaixaba en un sitio, non? Que valía para algo. Bueno, despois de estudar en San Sebastián, en Bilbao, estiven traballando en San Sebastián, tamén en Barcelona, bueno, en moitos sitios. Pero a min non me gusta moito cando falan da miña biografía que me recorden estiveche aquí, ali, porque levo 17 anos co meu restaurante. Ese é o mellor currículum que podo presentar, non? Este restaurante que foi a Tafona, que naceu así, recordo que estas pizarras fixeas co meu pai, non tiña para platos e cortamos as pizarras para o plato de pan. Eu tiña, sempre son unha soñadora, de feito me considero unha soñadora, unha cociñeira de soños. Sempre soñei poder democratizar a alta cociña, eu viña de sitios con moitas estrelas e quería que todo o mundo puidese chegar a comer así, non? Abrín Tafona con 27 anos, sempre digo o mesmo, poucos cartos e moitísimas inseguridades. Un menudo día que comezou en 12 euros, rematou en 15. Nese momento tiña un socio que estivo comigo durante 8 anos e medio. E foron momentos de moito traballo. Nesos sofás que vedes teño dormido moitas noites, porque non podía salir non me daba tempo de ir a casa, porque rematábamos de madrugada. Tardei 9 anos en ter alguén que me axudase a fregar. E, bueno, vindo de onde viña, de tanto gastronómico, tiven que aprender a sentirme a gusto co que podía facer cos medios que tiña, as mans que tiña. O comezo era moi feliz porque eu quería cociñar. Eu traballaba 7 de 7. Inda que pechase 2 días o restaurante, eu iba porque gustábame cociñar. Os meus platos eran moi elaborados, inda que fose para un menú do día de 12 euros. A día de hoxe poderían estar nos meus menús e valen bastante máis. Como vos día, era moi duro. Eu poñovos como exemplo, eu vivín anos de propinas, vivín anos cobrando 700 euros. Agora parece, non? De feito, cando eu me quedei embarazada de Mauro, era o que cobraba. Imaginádevos. Quixen por esta foto porque creo que foi a primeira foto que colguei e das poucas que colguei cando naceu o meu fillo, porque eu son máis solteira, por iso levamos os meus apelidos. Este, sin dúbida alguna, foi o punto de inflexión máis forte da miña vida porque me truxo algo que era luz, esperanza. Eu, antes de ter a Mauro, choraba moitísimo. Choraba por todo, porque se me estropeaba unha máquina, non tiña cartos para arranxala. Era unha vida moi complexa, non? Cando tiven a Mauro, por suposto, foi duro. Foi duro antes de telo. Recordo que me decían as mulleres do mercado de abastos, cando se enteraron de que estaba embarazada e que, bueno, que iba a ter o neno eu sola, me decían que non me preocupase, que no momento que vise a miña tripa crecer, se me iban a olvidar todas esas dolores, non? Ese dolor de corazón que a veces tes, non? Bueno, Mauro chegou á miña vida, aí ten 27 anos, e aí estou na final do concurso cociñeiro do ano, ainda coas costuras e todo, pero, bueno, esta foto é un punto de inflexión moi importante tamén na miña vida, porque despois desto, 2 días despois, por cousas da vida, xa sabes que a veces ter socios non é o mellor do mundo, pois descubrín cousas que me fixeron quedarme sola na empresa. Imaginadevos ese momento, co soldo que eu tiña, sen recursos prácticamente, sen socio, que traballaba como a min, de sol a sol, non? Todo pasa por algo, eu sempre digo o mesmo. Seguramente se o meu socio o houvese estopado antes, eu non me houvese atrevido a ser nai solteira. Entón, teño que agradecer, pese a todo, que estivera ali, porque gracias a eso decidín ser máis solteira. Bueno, sempre que hai algo malo, hai algo bo. Neste caso é todo moi bo. Unha semana máis tarde de que o meu socio marchara pola porta, chegaron ao meu restaurante
uns americanos, plantexándome ser a chef executiva, abrir un restaurante en Nova York co nome de Tomiño, que era de onde eran os seus pais. Eles eran nacidos xa en Nova York, pero sí que te mantiñan esa morriña, querían levar a cociña galega, a cociña dos seus recordos, evidentemente pasada polo meu software mental, reconstruindo esa cociña tradicional, e levala a Gran Mazana, non? Pois este foi un punto importante na miña carreira. Como podedes imaginar, no momento que entraron pola porta, unha semana facía que marchara o meu socio e ainda choraba por todas as esquinas. E cando me plantexaron, eu non podía decir que non. Costábame moito decir que sí, pero non podía decir que non. Era unha oportunidade única. Cousas da vida, un rapaz que tiña traballando comigo, tiña dous axudantes, pois o seu soño era ir a traballar a Nova York. E dixen, pois, por algo, Bueno, non vos vou a falar das negociacións, porque, vamos, aí sí que foi un pouco de risa, porque eu iba a pedir nada, o sea, pero hasta pedir nada dábame pudor, porque non tiña seguridade en min mesma. Ao final, puxeron algún cero máis na conta, e permitiume, eso e algunha portada como esta, permitiume lanzarme a renovar o meu restaurante, deixar só 5 mesas, cociñar co que eu quería, un menú de degustación, por esa mesa de mantel, que ahora mesmo xa non ten mantel, pero en certa maneira foi o comezo do cambio. Primeiro porque rompín a barreira do medo, non? Eu recordo ese día, cando estaba no avión, dirección Nova York, eu decía, non me podo creer, non? Pero sí, querer pasar medo e traballar duro fixeron que hoxe este neste avión, non? Bueno, punto de inflexión importante porque me permitiu isto. O que me permitiu Nova York, aparte de afianzarme, de darme amor propio, non? Foi facer esa reforma e poder chegar a ter a miña estrela Michelin, que para min a estrela Michelin chegou nun momento que eu xa sentía que a tiña, porque tiña mans, tiña medios e cociñaba o que eu quería. Entón, foi unha alegría, porque foi un impulso para todo o equipo, pero o que mellor me trouxo, o que máis importante que me trouxo a estrela foi o tempo para estar con meu fillo, non? Esos 2 anos antes de que chegaran a estrela, con meu fillo Mauro, eu salía de casa ás 8 da mañán e chegaba a 1:30 da mañán. E con sorte, ao principio podía vir o meu pai co neno cando podía darlle o peito. E xa, cando chegou a estrela, chegaron os clientes, chegaron as posibilidades. Pasou esa fase que eu sempre digo de supervivencia, que foi longa, moi longa, e chegou a fase de ter o foco, de ter tranquilidade e de plantexarme moito máis, non? Xapón foi outro punto de inflexión na miña vida. Mari Watanabe me levou fai xa 10 anos o meu primeiro viaxe a Xapón. Aquí estou coas amas xaponesas, que son as mariscadoras xaponesas, as mergulladoras de Shima. Ali empecé a dar charras motivadoras de gastronomía a mulleres, cursos, cenas para recaudar fondos. Comecei coa semilla de WIC, Women in Gastronomy. A día de hoxe unha realidade que ten xa 6 anos, é a primeira asociación de mulleres vinculadas ao mundo da gastronomía que hai en Xapón, e teño a sorte de ser presidenta de honra. Teño a sorte que despois deso chegaron máis cousas. Chegou o momento en que eu puiden decir agora quero facelo aquí. Plantei a semente en Xapón, pero agora quero facelo na miña terra. En ese momento foi a primeira vez que se presentou o proxecto foi en San Sebastián Gastronómica. Esta imaxe percorreu moitos sitios porque foi a primeira vez que nun escenario maioritariamente de homes, machista porque sí, porque é o que hai, fixen unha ponencia performativa. O que fixen foi pequenos documentais de moitas delas falando do seu traballo, expondo
Aquí hai unhas cestas feitas tamén cunha muller artesana, nas que unha a unha iban subindo o escenario e pondo todos os ingredientes que fan falta para poder ter a gastronomía que temos hoxe, non? Amas da Terra, este é outra foto que da presentación. Amas da Terra leva xa non sei cantos premios aquí e fora. Esta é o cartel que fixemos para a presentación no Festival de Málaga, das documentais, tamén para unha conferencia que fixemos en Madrid, no Ateneo. Básicamente, un momento no que eu sinto que teño que devolverlle á terra e a todas elas todo o que se lles debe. A gastronomía é unha pirámide, no que na parte máis alta sempre que están eles, os chefs, os cociñeiros, e na parte baixa estamos nós, as mulleres, as nosas aboas, as nosas bisaboas, as nosas nais, as que fixeron fan posible a gastronomía, cultivando, recoletando produtos, as que mantiveron as casas para que eles puidesen estar as 16 horas que eu estaba tamén para poder conseguir a miña estrela Michelin, non? E Amas da Terra é un proxecto para min de xustiza, é un proxecto ademais que busca levar as historias destas mulleres ás escolas, busca tamén que elas mesmas se sintan empoderadas, que sintan que valen de verdade. Moitas delas, cando fomos a San Sebastián, non habían ido fora nunca, non habían estado nin sequera nin hotel, non? Para elas que se valorase o seu traballo como se valora a día de hoxe, que veñen moitísimos xornalistas de todo o mundo para falar do seu traballo, para expoñer o seu traballo, dándolle o foco, dándolle a voz e recuperando todos os saberes que teñen. É moi importante para elas, pero tamén para nós como galegos, como territorio, non? Isto xa é o final. Isto son despois de 17 anos de traballo que levo en Tafona. A día de hoxe sinto que son cociñeira, evidentemente, cociñeira de soños, como dixen antes, son labrega, son unha apaixonada da terra. Eu preciso todos os días estar na miña horta. Pero, ademais deso, teño moitas cousas máis que aportar, non? Teño que devolverlle, en certa maneira, a miña terra todo o que lle merecido, non? Teño moitas inquietudes. Estou agora coa USC, que firmei un convenio para axudarlles na parte que eu podo a facer investigacións co huilacoche, con cereais, unha finca en Lugo para poder cultivar novas non, máis ben antigos cereais que se están perdendo. Moitas máis cousas, non? Temos outro proxecto tamén de educación. Para min, a educación en temas de alimentación é moi importante. Creo que non se lle está dando a importancia que de verdade ten no día a día, non? Eu sou unha persona que, ademais, ten moitas intolerancias. Penso que, primeiro que nada, hai que educar os nosos nenos en consumir con conciencia, saber o que consumen. Coa USC tamén estou amadriñando un xogo que se está facendo para que os nenos cheguen xogando a darse conta da huella, do impacto que ten unha verdura, do impacto que ten unha chocolatina, e que todo eso se xa parte xa do seu día a día. Non xa é moi difícil cambiar a mentalidade a nosa idade, non? Pero temos que pôr a semente do cambio en todos esos nenos que están por construir ese futuro, non? Entón, ahora mesmo, ademais dos restaurantes, que decías, sí, teño varios restaurantes porque son moi inquieta, necesito autorretarme a mí mesma, facer cousas novas, facer fermentos, facer de todo. Teño que... A mí non me vale con contratar a alguén para que o faga. Teño que aprender eu. E logo, transmitilo. Así un pouco con todo, non? O mesmo que a gastronomía galega, ser un pouco a xente de transmisión de todas estas cultura galega na forma de cociñar, na forma de cultivar, e que todo eso pase
polo territorio e chegue de verdade á cidade, a xente de día a día. Tamén, por eso, dende a universidade o que buscan é unha xente que sexa transformador e que faga un pouco de conexión, de fío conector entre a xente a xente da pé e eles que están investigando e non queren que se queden as súas investigacións nun despacho. Entón, bueno, a día de hoxe me veredes moito por aí porque sempre me embarco en moitas cousas que me parecen moi interesantes. Agora mesmo estou dando charlas nos polos de emprendemento por toda Galicia. Viaxo mensualmente a diferentes puntos en Galicia para coñecer nomas amas amas de amar, amas das amas xaponesas, amas de donas dun territorio. Bueno, dentro de amas é un abanico moi amplo, pero sobre todo de mulleres que son as coidadoras de todos nós e que fan posible a gastronomía a día de hoxe. Así que nada máis, eu seguirei cociñando, sementando e traballando para que non se perda a cultura gastronómica galega e, sobre todo, para que non se perdan moitas tradicións que se están deixando de ter, de facer e de transformar a día de hoxe porque non teñen visión, non teñen visibilidade e non teñen apoios suficientes. Nada máis, graciñas por todo. Gracias. Grazas, Lucía. Aquí teñen o contador, cos 10 minutos, pero claro, xe o seu día, a ver quen lles di que non están cumplindo co tempo. Pero aquí o ven, esa conta atrás. Bueno, hoxe ben poden adicarlle uns minutos máis. Imos coa nosa quinta voz. Xa está respirando, porque el non está acostumado a ser protagonista, claro. Falolles de Quim Martínez, un dos grandes dinamizadores que tenemos da industria musical galega e española, fundador e director de Esmerarte Industrias Creativas. É unha peza clave no traballo que se está a facer desa visión exterior que ten Galicia dende o punto de vista cultural. Responsabilidade isto ten, por exemplo, Porta América, que se celebra todos os meses de xullo en Portas, tamén o Son do Camiño, que, por certo, arrinca mañá, xa lle dixemos que debe ter todo preparadísimo, porque o dito mañá 40.000 persoas van comezar a pasar por ali e hoxe está aquí acompañándonos nesta tarde. Recibiu o recoñecemento da Xunta de Galicia o Premio Cultura de Galicia no ano 2023 e, ademais, dicir tamén del que non só ten unha actividade exitosa como promotor, senón que ten tamén certa responsabilidade nos éxitos de solistas como Xoel López ou bandas como Vetusta Morla. Moitos motivos para convidalo hoxe aquí e estou segura de que vai ser outro do que nos vai permitir moito máis do que hai detrás do seu nome. Aplauso para Quim Martínez. Bueno, boas tardes, antes de nada, por convidarme cando... Bueno, eu estive aquí nas 3 edicións. A verdade é que cada vez que vía cada unha das voces dicía mi madriña que difícil debe ser eso. Hoxe tócame estar aquí e diredes, claro, manager, promotor e tal, bueno, pues, o típico, unha maleta, non para de viaxar. Sí, non paro de viaxar, pero a historia que vos quero contar é que eu nací nunha aldea, nun lugar que se chama Piñeiro, nunha parroquia que se chama Briallo, no Concello de Portas, e perto de Caldas de Reis, un concello de 2.700 persoas. E cando nacín, me lembraba antes cando Florentino comentaba, porque eu nací na miña casa e me extrañou moito porque había moitas terras, había gando, e trator, e todo isto, tal. Entón, dicía, joder, nesta casa non emigrou ninguén, pero, sin embargo, entre curas e monxas, conozco a 7. E dicía, joder, claro, logo me din conta, e dixen, claro, isto ten que ver que, claro, habendo terras, non tens que emigrar. Entón, aí, cando tiña por aí 5 anos, o irmán maior de miña aboa, que era hermano de La Salle, o fundador de
bueno, un dos fundadores do Colegio da Salle en San Luca de Barrameda, viña todos os agostos e me traía unha maleta. E naquela maleta, claro, eu estudiaba a EXB, ali en Portas, pero na maleta, abría a maleta, viña da estación do tren de Redondela, abría a maleta, levaba o fallado, e naquela maleta viñan libros, viñan mapas, planos de cidades, viñan cómics de Roberto Alcácer e Pedrín, viñan aquelas enciclopedias que había antes de Sopena, de Delvives, de Álvarez, que empezaban con urbanismo, aritmética, geometría, un pouco da Biblia, e acababan... E dicía, jo, isto... Entón eu empecé a darme conta, e dicía, cando chegaba á escola, era un superhoi. Pero dicía, eu, de verdade que aquela maleta, todos os anos, iban pasando todos os anos, aquí vivo evolucionando, logo chingas unhas pinzas así destas de antes que había, onde traía os jeroglifos, a sopa de letras, os crucigramas e todo. Eu empecé a medrar soñando. A mí me piden 8 fotos, eu podría ter esta foto todo o tempo. Porque a min esa maleta o que fixo foi facerme soñar. Estuve polo mundo, vi moitísimas cousas, e, sin embargo, eu estaba no fallado da miña casa cunha manta vella que lle fixen un burato para metela aí debaixo dunha bombilla, debaixo das tellas, e aí me pasaba o inverno con esa maleta. Claro, que me dou isto? O que me dou é unha visión soñadora de que eu xa era imparable. Entonces, claro, a que me dediquei? Bueno, pois estudiei Relacións Laborais, fixen 3 másters, convertíme en técnico de prevención de riscos laborais daquela, especiéme en Seguridade Marítima, acabei traballando no Servicio Galego de Colocación, fixen 1000 cousas, traballaba nos Brans, inaugurei aquel garito en Sanxenxo, con viu aquel recorde que se chamaba Edra, ali na playa de Silgar, inaugurei moitos locales, na hostelería, camareiro, fixe un pouco de todo, non? Pero sempre tiña unha idea como dicindo, vou facer o que me gusta, o que me fai feliz, non? Deixei todo aquilo en algún momento. E por que o deixei? Porque, claro, lógico, cando era pequeno, a música. Pero enseño esta foto non pola guitarra, porque a guitarra eu non sei nin onde acabou esa guitarra, nin porque está, ademais xa se ve que non era nin tocable. Quería enseñar a foto polos pés negros. Sabes que teño. Por qué? Porque sempre estuve anclado á terra, sempre estuve anclado aquí e non entendía. Ás veces, cando iba ao instituto, e se rían de min porque falaban galego, é porque tiña vacas, ou iba con meu avó ali á feira do Mosteiro, e me decía, no, pero é que isto é un montuno, tal, non sei que. Digo yo, pero esta xente é parva. O sea, decir, onde vivimos esta xente? Pero fíxome gracia, porque atopei esta foto e dixen eu, que sentido ten a guitarra? Porque eu nunca toquei a guitarra, e me dedico á música, nin toquei nunca nada. Eso veu despois. E veu despois, esta é unha foto que di moitísimas cousas, porque o que vedes aí o protagonista leva a chaqueta roxa, que é Xoel López, que ten a culpa do que me adique hoxe a desto da música, porque empezamos xuntos cun proxecto que empezou aquí, na Coruña, que se chamaba Deluxe, e claro, me din conta que había sido, personal laboral, que xa me iba a convertir en funcionario, e de repente dixen eu, non son feliz, vou me dedicar a outra cousa. E este me dixo, este serías un bon manager, e digo, pero este é un manager que é? Entonces empecé a decir, naquela non había nin internet, non había LinkedIn, nada, estou falando do ano 2001, acaba de falecer meu pai, ademais, e dixen, pois eu quero ser feliz. E a verdade é que levamos 25 anos xuntos, ese escenario, o que vede detrás, vedes un carballo, é na Carballeira de Caldas, que eu, como traballaba no Servicio Galego de Colocación, pensaba que, decía, en Caldas aguas termais, se somos capaces de promocionar o pobo das aguas termais a través dun festival de música, pois realmente vamos a xerar emprego, vamos a xerar economía, vamos a ser capaces de tal. Ese festival é o Festival Cultura Quente, que empezamos no ano 98, e iso foi como aprender, ao mesmo tempo tamén tiña un local que facía concertos ali, unha tenda de discos en Pontevedra, non me dedicaba a nada a música, pero de repente estaba metido en todo o que tiña que ver con aquelo. E que pasou? Pois o que pasou foi que de repente empecé a darme conta que a música, que a industria musical, mellor dito, o que facía era, tiña unha capacidade de comunicar, de divulgar, de ser capaz de mellorar cousas. Entón, dixemos, pois mira, vamos a empezar a reforestar montes. Vamos a empezar a traballar en identificar os valores da terra, das persoas, porque parece que está pasando o tempo, parece que
é o público que ven, pero o público tamén lle temos que dar algo maiores. Non? Entonces, que pasou? Pois o que pasou foi que apareceu a crisis económica que nos machacou un pouco a todos, ou un pouco bastante, mellor dito, e no 2012 decidimos crear un proxecto que era música, gastronomía, agora vos conto a gastronomía, esa lideira, e ideas. E montamos unha plataforma de proxectos emprendedores daquela, empezamos a traballar naquela plataforma, darlle dimensión e a comunicar gracias á música, e o que conseguimos é que de repente se creara unha incubadora de empresas. Algúns vos poder lembrar de Vía Vigo ou Vía Galicia, pois os inicios empezaron con esta historia, non? Daquela. E da gastronomía, que Lucía te acordarás, cando fixemos aquel... Bueno, a mí me invitaron ao Festival de Cine San Sebastián e había unha sección que era Cinema Culinari, que era proxección de documentais de todo o mundo sobre a gastronomía. Entón, ali estaba, 6 da tarde, Cines Príncipe, de Donostis, me sentaba, había a película, cando acababa a película, así, 7 días, 7 películas, ata que, de repente, collo o coche, veño de volta e digo, joder, estuve vendo unha película dos viños de Chile, vendo unha película de Xapón, de non sei que de tal, e Galicia non ten ninguna película documental sobre todo isto. Bueno, pois reunín o equipo, como suele decir, e aos 3 anos estábamos ali como nos Cines Príncipe de Donosti presentando unha película que se chama Cociñando na fin do mundo, que era a primeira película documental de gastronomía de Galicia. É dicir, todo isto ven da maleta. Todo isto ven da maleta do tío Manuel que me permitiu todo isto. Entonces, nos demos conta de que realmente esta foto que me vedes aí coa pata aí quebrada viña a ser tamén un cabreo que levaba encima de decir, joder, estamos reforestando os montes e agora me chaman que onde estamos reforestando ardeu o monte. E dixen yo, aí sí, pois por cada un que me des, vou plantar 1000. A raíz de aí, formouse, bueno, constituímos unha fundación, a Fundación Porta América, que traballa precisamente en varios proxectos, entre eles hai un proxecto que vai para o trienio 27, 28, 29, que veredes por aí, que é un proxecto que se chama Respira, e ten moito que ver co noso, coa terra, co que nos identifica. Pero claro, eu viña do mundo laboral, viña de xestionar emprego, viña de traballar no convenio colectivo do sector en Galicia, o sea, que é o único convenio que existe a nivel estatal. Entonces, de repente, empecé a dicir, isto non é un sector que para mí era un sector productivo como outro calquera, pero carecía dos pilares básicos, non? Entonces, bueno, aí traballando con distintas asociacións, dicimos, oye, por que non, en vez de estar criticando aí un pouco por un lado, facendo as cousas de outra maneira, por que non somos capaces de analizarnos e ver que é o que temos en común entre todas as asociacións e construir un sector productivo que realmente desde aí podamos ter os pilares básicos deste sector. Por non empezamos a traballar en algo que ten calquera sector productivo, como pode ser un observatorio de datos, como pode ser uns itinerarios formativos, como pode ser todo que é unha adaptación normativa, plans de internacionalización, traballar no desarrollo do talento, a nosa materia prima, traballar en o recoñecemento da música como ben esencial, da cultura como ben esencial, pero tamén o valor socioeconómico que xeramos. E, bueno, pois, estuve aí dándolle voltas e, ao final, acabei presidindo a Federación da Música, que creamos, que era máis de 125.000 socios, algo que estou facendo ahora mismo, espera un momentiño, estou facendo desde México coa creación coa organización da Feira Internacional da Música de Guadalajara, en México, que facemos coa Universidade de Guadalajara, todo este proxecto dou lugar ao Instituto da Música, que está ahora en marcha, e dende logo foi o paso tamén que precisaba e que, de alguna maneira, todo o que vin facendo de antes, da primeira etapa da miña vida, tamén se culminou un pouco con todo isto. Esta foto foi como un recoñecemento que tuve no 2024 como Premio da Cultura na sección de música, pero eu apoño desde a humildade e o agradecemento porque dicía que non son músico, me están dando un premio de música a alguén que non é músico
Foi moi significativo porque foi como un recoñecemento a todo un traballo para mellorar o noso sector. Non? Aquí tedes unha foto de moita xente no meu concello, en Portas, nun Porta América, e quero facelo extendible a mañá empezou o Son do Camiño, 3 días con 42.000 persoas, aquí entran 20.000 cada día, o Río Verbena, facemos o Porta América tamén en México, o ano que ven facémolo en Medellín, hai outros países tamén que vamos a facer, pero ao final, eu que quería decir é, cando remata o festival, eu me poño lá na porta, e vou vendo a xente que vai saindo, non? E o que me quedo é no sonriso e no grado de satisfacción que pode ter a xente. E ao mesmo tempo, que son de datos, e digo eu, toda esta xentiña que está mañá en Santiago, que está viaxando, que tal, é dicir, canto diñeiro deixa, cantos recursos deixan no noso sector, pero tamén en todos os sectores de forma transversal. É dicir, igual vai sendo tempo de que nos consideremos este sector tamén o sector estratégico. En iso estamos traballando de fai moitísimo tempo, non só eu, senón todo o noso equipo de Esmerarte, que aquí falta moita xente, temos unha sede en Vigo, en Madrid e en Cidade de México, e, bueno, pois unha cena de Navidad na que me toca cociñar a mí para todos, ou viña cociñando, non solamente o que está na foto, senón a familia, os grandes amigos, a xente que cree desde hai moitísimo tempo nas nosas ideas, no noso capacidade de soñar, e repito que volvería á primeira diapositiva, á primeira foto, donde todo saiu desde un fallado, dunha maleta bella, de meu tío Manuel, que de alguma maneira me fixo ser imparable. Muchísimas gracias. Gracias. Non está acostumado a aplausos e tamén escápanse todos, pero teremos oportunidade ao final. Grazas, Quim, un placer escoitarte e saber máis desa historia marcada por esa maleta e éxito, ainda que non o precisas para esta edición do Son do Camiño, que, como dicimos, arrinca mañá en Santiago de Compostela. Imos coa nosa última voz deste 2026, pianista, xa tamén a temos por aquí diante, pianista, creadora escénica, e o 50% de Fillas de Casandra, que é un dos proxectos máis renovadores que temos neste momento, culturalmente falando aquí en Galicia. Un proxecto que sorprendeu, sen dúbida, co seu primeiro disco, Acrópole, que foi, sen dúbida, un fenómeno cultural. Co segundo disco, Tertulia, que están presentando este ano, están arrasando de novo, en viaxes, despois nos contará por moitos países, non só aquí en Galicia, e no resto de España. Foi no ano 2022, cando uniu o seu camiño a Sara Faro, tamén lle enviamos un saúdo dende aquí. Hoxe vai representar perfectamente a esta banda Fillas de Casandra. Hoxe contamos con ela e imos saber máis de Fillas de Casandra, pero tamén que hai detrás desa trayectoria musical de creadora, cargada ademais de sensibilidade, de elegancia, unha proposta singular e diferente que vai dar moito que falar aquí en Galicia. Que se note que é a última das nosas voces, cun fortísimo aplauso para María Soa. Grazas. Pois así é. Efectivamente, a Sara tamén lle tería encantado estar aquí, pero hoxe falo en plural e mira que últimamente pensaba ainda agora, sempre que coñecemos algunha persoa nova ou así, e se dirixen a un e lle dicen que tal, como estades? E eu, quen estades de quen, se estou eu soa, o que pasa que sempre somos agora como o pack, entonces hoxe sí, que me encantará falar polas dúas, e vou a contar pois un poquinho do que somos, ou que chegamos agora tamén, e concretamente pois tamén da vida que a mí me acompañou. E quixemos empezar con estas dúas fotos porque sí que ten moita relevancia e como que me alegra un montón tamén ver as fotos da vosa infancia, porque significa que houve un acompañamento ou que sempre houve un desexo dende que somos pequenas pois de facer o que estamos facendo agora. E despois saltarei dun sitio para outro tamén, brevemente, co tempo tamén, pero e iso tamén como que me fixo moito repensar, agradezo moitísimo estar aquí e o convite,
porque ver as imaxes e como saltas dunhas a outras significa que toda a vida estivo conectada e iso é precioso ao final. Entón, pois, bueno, Sara foi pandereteira de pequena, que as nosas nais, pois, tamén sempre moi importantes, toda a nosa familia que nos apoiou, pero as nosas nais, pois, ela iba no seu barrio de Colla a unha asociación a tocar a pandeireta, e eu, dende moi pequena, a miña nai é pianista, e ela non lle gusta tocar para xente, sempre o di. Agora mesmo non quere nin tocar comigo a 4 mans, porque dice que xa tocar diante de min, pero cando eu era pequena, as primeiras lembranzas que teño son de ela tocando o piano e eu estando bailando fora no pasillo mentre ela estaba ali. De feito, cando paraba, casi que iba ali e lle dicía: a ver, non podes parar, me estás cortando aquí a creatividade. Entonces ela non se sentía escoitada ou xulgada, senón que simplemente era unha necesidade de eu estar bailando coa súa música. E iso vai a quedar comigo para sempre e é algo do que estarei moi agradecida. Entón, pois, bueno, dende pequenas, pois, estivemos aí moi conectadas coa música e agora, concretamente, na miña trayectoria, quixen fiar esta imaxe que é na Academia Compás, con esta imaxe que é na Academia Compás, cando eu, todavía en pandemia, decidín coller a dirección e coller esta academia para, pois, isto que chaman, efectivamente, emprender, que bueno, se tes a sorte de poder facelo, por suposto, pois foi unha especie de xogo que se puxo un pouco serio, porque a miña profesora collera esta academia xa de antes e cando decidiu xubilarse dixo: mira, se alguén lle quero deixar todas as miñas partituras, todos os meus alumnos, alumnas, é a ti. E, pois, bueno, tamén unha familia que me acompañou un montón, axudoume, e así foi, pois aquí estaban os alumnos, outros profes, bueno, falta moita xente, pero que me fixo muitísimo aprender. Bueno, aquí non se sabe quen é alumna e quen é directora, entonces, pois, efectivamente, estar pois, frente a unha academia cunha dirección e que chegasen os pais e as nais preguntando polo director unha e outra vez, que chamasen preguntando polo responsable e que aínda por riba chegasen, me visen e preguntasen de novo. Entonces, pois, bueno, ter que lidiar con isto e cunha docencia, coa decisión de que como quero facer esa docencia é demasiada responsabilidade, o sea, que ser nai xa nin me imagino ser pais. Pero sí, foi moi importante e foi un momento que me encantou, que foi, pois eso, increíble. O que pasa que, claro, chegou esta señora Sara a miña vida e como que nos coñecimos de repente. Así que isto, pois, comezou a medrar e tiven que deixar a academia e dedicarme solamente a isto. Tiven que, como se non quixera. Quería deixala xa para dedicarme plenamente a isto, que era o que máis me gustaba, ainda que seguín coa docencia ata este ano que xa rematei. Pero nunha manifestación feminista, no noso maior momento de fervor feminista, si que en algún momento non o temos, chamáronnos de xeito separado para tocar, pois, unha canción nesas xornadas. E falamos, por que non tocamos unha canción xuntas? E dende ese momento ata agora, pois, non paramos. Isto foi xusto antes de coñecernos. Esta imaxe é unha imaxe do seu concerto ao que eu fun, porque alguén me dixo: esta tía creo que está moi guai, ademais é unha amiga dunha amiga, levaba sempre a cámara e nin sequera lla mandei a ela esta foto, mandei a outra compañeira. E eu comezaba co meu proxecto de María Soa, cunha banda en Extremadura, aínda estaba, bueno, unha mezcolanza de todos os camiños e todas as decisións individuais que fixeron que nolas dúas, pois cadrásemos. E durante a nosa vida decidín poñer esta foto, a ver se vai. Non avanza. Nos avanzamos, pero as diapositivas non avanzan. Non pasa nada. A ver se podedes facelo vos manual ou non. Sí, pois se podemos pasar a seguinte sería chulo. Que, bueno, que era simplemente para falar un pouco destas trayectorias que, basicamente, pois seguiron camiños moi variopintos ao longo da nosa vida. A ver, intento. Non pasa nada. Pero sempre como no ámbito artístico. Somos dúas persoas que nos interesou moitísimo pois todo o que implica. Sara formouse no teatro, eu formeime tamén na danza. A seguinte foto que aparecía era no campeonato, esta es, esa, pero vos non a vedes ainda. Esta es, no campeonato de Europa. Aí abaixo, pois, na selección española, tamén o deporte pois foi moi importante e moi performático. E ao final, de repente, cando nos atopamos nolas dúas, foi atopar o xeito de facer
un proxecto común no que podías volcar de todo, porque se Sara de repente me di, mira María, quero facer un concerto con máscaras, eu lle vou decir que sí. E se eu lle digo, e por que na metade do concerto non te subes aquí e cantamos xuntas? Vai a ser que sí. Entonces, cando atopas a unha persoa coa que podes compartir todo, aínda que despois remate en calquera outra cousa, é unha liberdade que é preciosa. Entonces, pois bueno, comezamos a cadrarnos as dúas. Eu tiña un concerto, Sara viña a cantar unha canción, e viceversa tamén, pero comezaron a sair concertos. E ese primeiro ano, cando nos chamaron para o primeiro concerto, dixemos, ostra, como se chama o grupo? Teremos que compoñer cancións, porque non éramos moi partidarias de facer versións. Decíamos, como moito, unha versión ou dúas, pero o resto teñen que ser cancións nosas. Entón, nos puxemos as pilas a compoñer, atopamos isto da mitoloxía, o feminismo que nos atravesaba nese momento cunha loita moi activa, e así foi. Entón, tivemos un ano enteiro dunha xira onde os concertos salían do boca a boca, que é a mellor información solamente se pode obter de boca a boca. Entón, como vía a xente nos ollos de outra xente, dicir, pois mira, es que contratei estas dúas rapazas para dar un concerto e é que non te podo ensinar nada porque non teñen cancións fora, só teño este vídeo que puiden gravar, pero tedes que chamalas. E así durante un ano tivemos un montón de concertos. E claro, a xente iba coñecendo as cancións, entón de repente a cousa se puxo seria, tivemos que facernos de repente como unha sesión de fotos, terrible ese flequillo que sale en todos os medios sempre e nunca me voy a despegar de eso, pero estas foron esas decisións, aí estábamos, decidimos pois coller todo nós, facelo todo nós e dicir, temos que gravar as cancións, temos que sacalas e o que nos atopamos de repente foi que decidimos presentalo na Capitol. E era que a xente xa se sabía todas as cancións dese ano que levábamos facendo concertos sin sacar nada, pero a xente xa sabía, e o boca a boca é que é absolutamente increíble. Entonces, ese día que sempre dicimos, pero é a maior e máis bonita lembranza que temos, porque foi o máis inesperado. Despois xa as expectativas e todas estas cousas terribles que nos acompañan, pois fan que as lembranzas sexan de outro xeito. Pero ese día íbamos ali a ensinar o que tiñamos, que era un disco que se chamaba Acrópole. E lembro perfectamente a Manuel, o noso manager, chegando e dicindo que hai unha cola que xira a Capitol e que están agardando para entrar como media hora antes, unha hora antes, e non dábamos crédito. Entonces, o noso soño de sempre, que foi que a xente cantase as nosas cancións ou escoitar ese colectivo tan primitivo bailando e cantando contigo, pois fíxose realidade. E ese foi ese día na Capitol, que este verán vamos a cumplir 5 anos dende que nos coñecemos, pero fai solamente 3 da saída do disco. E estas dúas fotos pois son da presentación de Tertulia o pasado 9 de maio en Pontevedra. Entonces, pois claro, foi moi difícil saber que poñer entre a anterior foto e esta, porque hai uns anos de diferencia, e decidí non poñer nada máis que isto, e solamente como expresar que claro, que o percorrido é como constantemente estar en sitios que non pensabas que ibas a estar, porque nin sequera imaginaches que podías imaginalos e dicir, e todo isto está ocorrendo porque existe Fillas de Casandra, porque existimos nós e porque decidimos facer o que nos apetecía sin ningún medo. Entonces, pois bueno, aí seguimos, concretamente este disco que se chama Tertulia, que hai termos en galego que tamén o definen como faladoiro, pois charla, pero decidimos Tertulia porque era o que aplicábamos nas nosas casas e o termo que explicaba mellor o que queríamos dicir. E con isto me apetecía rematar tamén, isto sí que en nome das dúas, porque levou moito tempo, moitas residencias artísticas sabendo que é o que queríamos facer, e era voltar a facer comunidade. Nos nosos discos sempre como falamos das necesidades que temos, e o que nos dimos conta era que necesitábamos voltar a falar con quen temos ao lado, que ven unha ofensiva conservadora moi forte a que queremos seguir falando dende o feminismo do que falamos, dende as nosas vivencias pois como mulleres e como músicas, e que si podemos facelo a través da música, valga a redundancia, pois así o faremos e o faremos conxuntamente. Entonces, pois bueno, que estamos moi contentas de este momento tamén, de que pois nos dedes as voces necesarias e de formar parte de un montón de espacios que ao mellor non esperábamos, de experiencias que non esperábamos e sobre todo de facelo sin pretender chegar a máis ou menos xente, sin querer dicir o que se espera que vayamos a dicir ou na liña na que vayamos a seguir e, sobre todo, pois escoitar e entrar no diálogo e non querer defender como as opinións por enriba de todo, porque así non se fai comunidade. Entón, pois, bueno, con esta mensaxe quería pechar isto e nada, e agradecer de novo.
o convite. A única que non consumiu o tempo, É que despois nos festivais, se te pasas un minuto, te botan fora. A única que non se vai ir, porque claro, pensades que íamos ter aquí a María Soa, a metade de fillas de Casandro, e que íamos deixar ir así, non? A ver se entra por aquí alguén a colocarnos algo, non? Para pechar esta terceira edición destas voces con ela e coa súa voz, que vai ser un agasallo que vos quere ofrecer a todos vos, así que nada, xa comezan por aquí a prepararnos todos. Destila, como dicíamos, proposta autenticidade, sensibilidade, a vos aseguro que todos van ter moita oportunidade nos próximos meses de vervos en moitos escenarios. Seguro que, bueno, que hai por aí conversas con King, non, King? No Portamérica vamos a estar ali a pasala ben. Temos unhas ganas, ademais, que gracias por valorar o proxecto e contar con nos dun xeito tan respetuoso. En maio presentabades este proxecto Tertulia. Que hai detrás deste segundo traballo? Moito traballo. Moito traballo. E sí, o sea, eso, o que dicía, moito esforzo por falar claro ante os momentos que estamos a vivir, que son intensos, cuanto menos. Segundo, dicías, seguides misturando electrónica, mitoloxía, feminismo, tradición oral. Que cambio hai desas fillas de Casandra dese primeiro disco Acrópole agora? Es que é unha pregunta moi difícil porque realmente o que se me ven á cabeza é o que sigue exactamente igual, que somos unhas sinvergüenzas e que ojalá seguir xogando sempre o único que temos máis experiencia para saber dicir que non en algunhas decisións e para tomar os camiños, bueno, pois dende a perspectiva da experiencia que te dá un montón de coñecemento. Contanos onde ides estar e contalle tamén os que nos están seguindo en directo aquí ao público, pero tamén próximos meses verán datas destacadas que teñades na vosa axenda. Vou dicir un par porque es que eu son un desastre, podo dicir as que non están todavía, entonces despois broncón. Pero Portamérica, pois estaremos ali, en Castrelos, que é un soño na nosa cidade, nun espazo público, pois aí estaremos tamén, o 16 de agosto. E es que non estou segura. Bueno, temos fórmulas para... Porque despois digo e es claro, ese todavía non... Terrible. Creo que estás todo listo e preparado. Sí. Vai ser o peche, traesnos unha boa verbena, non? Unha verbena para reflexionar. Veña, pois aplauso para ela, María Soa, fillas de Casandra. Ainda non, agora sí, non? Vou poñer nun compromiso porque xa que voces, ainda que vayamos con retraso, pero xa que voces, pois vamos a escutar todas as voces, entonces vou cantar o retrouso para que cantedes conmigo cando vaya, xa que me falta a miña metade, pois para que cantemos todas. E o retrouso, escoítase. Por dentro non escoito, se podemos abrir aí o INIR. Podemos. Ahora. Pois o estribillo dice... E ainda si bailo, non hai pena que
besos e tristes mesas baleiras que se desvisten. Este último baile doe pero resiste. Vexo pola ventana xa non hai verbena. Só quedo cantando todiña soinha esta cena. E ainda si bailo, e ainda si bailo. Non hai pena que non podamos andar cun agarrado. Non deixes de xirar, que quero pintarnos no alto un pouquiño máis. Non deixes de xirar, que quero pintarnos no alto un pouquiño máis. E ainda así bailo un pouquiño máis, e ainda así un pouquiño máis. Non hai pena que non podamos andar un agarrado. Moitas grazas. Aplauso fortísimo, forte, forte. Grazas. Grazas por acompañarnos. María Soa, metade de Fillas de Casandra. E vou pedir rapidísimamente que nos retiren todo isto para aquí, para o momento final. Xa estamos, xa despedimos. Agora tedes ter tempo tamén uns minutos aquí no noso museo, todos vos os que estáis aquí acompañándonos, de conversar con eles, de compartir minutos desa tertulia da que falaba María Soa. Un gusto, de verdade que unha voz fermosísima a que hoxe protagonizou esta última parte destas voces. Nos ímonos despedir esta terceira edición agradecéndovos a todos os que nos acompañachedes aquí, que aceptarades o noso convite, os que seguiron esta emisión, os lectores e seguidores de La Voz de Galicia. Como dicía ao inicio, a BBVA e a Begal Saeroski por acompañarnos un ano máis, e as 6 voces que nos acompañaron, sobre todo por ser protagonistas. Hoxe, todos vos, todos nós fomos espectadores destas 6 historias que nos inspiran, que nos emocionan e que nos demostran, sobre todo, a forza que teñen as voces de Galicia. Así que, así pechamos as 6, aquí acompañándome para esa tradicional foto de familia. A todos e a todas, grazas e ata o ano que ven.